A presidenta de Portos de Galicia tivo ocasión de coñecer de primeira man como evolucionan os traballos de construción dos pantaláns de Portosín. As obras retomábanse hai algunhas semanas despois de que a anterior empresa adxudicataria entrara en concurso, obrigando a Portos a iniciar novamente a tramitación administrativa do proxecto. No se paralizó en junio de 2019 porque la empresa que estaba llevando la obra entró en concurso y hemos tenido que rescindir el contrato, parece que tenemos todo en contra, ¿no? Pero bueno, seguimos trabajando por el puerto de Portosín. Estamos haciendo actuaciones pequeñas. Ademais de supervisar as obras, Susana Lenguas mantivo un encontro con representantes da Confraría de Portosín, que lle transmitiron algunhas das principais demandas do sector, entre elas a mellora da nave das Redeiras ou a posibilidade de utilizar a antiga nave de Recomar como almacén. Nos consideramos que a nave de Recomar para nós sería un sitio moi bo para guardar as redes, quitalas do muelle, para as redeiras que estean protegidas, en vez de facer outra fachada de ladrillos ou de bloques. Aí, tendo eso, aproveitaríanolo nós, no caso de que, eso hai documentación que hai que presentar e todos entraríamos no concurso ou que fora, a optar por el. E xa que está, darlle un servicio e non deixar que caian abaixo as cousas e cuidalas, e eso para nós iría moi bo. Me comenta a presidente que vamos a arreglar, dalle aquí un pequeno repaso a nave das Redeiras, os canalóns, aquí as filtracións que ten, intentar na medida do posible, este edificio xa que é moi antigo, que as redeiras que están traballando aquí na nave, que estean nas mellores condicións. En general, dalle un repaso e tamén atender as solicitudes que desde a cofradía nos trasladen. O alcalde agradeceu a visita da responsable autonómica que evidencia o entendemento entre a administración e o sector que levaba anos demandando melloras neste porto.